O chan estaba todo esgarabellado, sempre quedaba así despois das romarías. Había tampiñas de botellas e anacos de papeis por entre os carballos. A herba e algunhas matogueiras estaban tripadas. Os carros de pulpo e de viño deixaran a fochanca das rodas. Había ulido a verde, ulido a fiuncho, a névedas, a monte orvallado. O sol escomenzara a parruñar por detrás do coto e viña esparexendo raiolas. Mirei de arredor e non vin a ninguén. Pensei no que cambian as cousas dun día para outro. Na víspora semellaba aquelo un formigueiro. Agora estaba eu só, coma se todos houbesen morto, ou non foran máis ca unha visión da Santa Compaña. Como se eu non tivese nada que ver coa natureza daquela xente. Cavila un cada cousa, o sol é máis eu gavexeando no souto. Viría o sol tamén o rebusque, polo menos víñame a lumear. Dei varias voltas arredor do palco da música. Andive un anaco do camiño. Percorrín o campo todo e non atopei nin frangulla. Xa voltaba para casa, polo carreiro, cando me bateron os ollos nunha cousa que relucía ao pé dunha matogueira de uces. Achegueime e botei a man. Era unha caixiña de pau moi feituca. Tiña un pecho de metal branco. Brincábame o corazón, sentí nas pernas desexos de botar a correr para contarlle a todos a miña boa sorte. Nunca tivera nas mans cousa tan bonita, pero de seguida pensei mellor. Nin ben chegase a casa con aquela laxe, todos, escomenzando pola madriña, faríanme buscar o dono para darlle. Eu non sería quen de roubar, pero o que se atopa non é roubo. Ademais, non era un fuciño, nin unha aixada, nin un fataxo de cartos. Así e todo, tiña como unha nota en min. Non me importaba o dono da caixa, doíame ter que calar a ledicia que me auguraba. Boteime polo monte abaixo, atravesei o camiño, metime leiras adiante ata chegar á beira do río. A xente, como estivera de troula na víspora, despreguizábase tarde. Procurei que non me vise ninguén. Quedeime como un papón ollando a caixiña. Que xoguete máis chusco! Era alongada, lustrosa, feita dunha madeira con vetas amarelas. Sacudina. Estaba choída. Dentro movise algo que fixo acirrar a miña curiosidade. Robeabra pola abrila, pero non podía, a menos que quebrase o pecho. Aquel si que fora un rebusque con fortuna. Mais, que faría coa caixiña? Primeiro ocurríaseme levala para a casa e gardala no palleiro ou na barrela, entre os billardos. Pero, máis tarde ou máis cedo atoparíanma. Por eso a escondí no resío. Recachei unhas matogueiras ao pé da raíz, cunhas follas da fenta darredor. Enterrei na area o meu tesouro. Onde estiveches? Preguntou miña nai. Fun ao rebusque, díxenlle. Ti si que es bo rebusque. E que atopaches aire de riba? Non atopei ningún chavo, pero se non me deixaron ir onte, polo menos. Non te esquezas que estamos de loito. Quixen ver o souto despois da romaría. Coidei que me berrarían máis, xa estou afeito, pero meu pai non deu chío, nin a madriña.